Esta mañá comeza na Cidade da Cultura o maior foro do sector enerxético da Península. Son os Energy Days. Ali está Nuria Castro, bos días. Que tal? Moi bo día, Almudena. Asistimos agora mesmo á inauguración deste Congreso Nacional, unha inauguración que supora o comezo a 3 intensos días en que se vai falar moito aquí no Gaiás de enerxía, de industria e de digitalización. Máis de medio milleiro de profesionais, empresas e institucións danse cita durante estes 3 días para falar das últimas novidades en materia de transición enerxética. Como dicimos, este edificio Zinc do Gaiás será o lugar desas poñencias, pero tamén un amplo expositor das últimas novidades tecnolóxicas. Grazas, Demetrio. E o sector enerxético ten dende hoxe o seu epicentro no foro Energy Days que se celebra en Santiago na Cidade da Cultura. Un encontro sobre enerxías que reúne, Nuria Castro, bos días, moito profesional dese sector. Sí, máis de medio milleiro de profesionais de empresas e institucións danse cita aquí a Almudena neste foro de debate que está agora mesmo procedéndose a súa inauguración. Por iso temos ocasión agora mesmo de falar uns minutiños co xerente de Cluergal. Bo día, Oriol Sarmiento. Moi bo día. Ten lugar agora mesmo esa inauguración. Sacámosche casi, reubámosche un pouquiño de tempo. Quería que nos contaras, Oriol, cales son os eixos do Congreso deste ano, un congreso moi importante para o sector. Sí, sin dúbida é un congreso importante. Hoxe, estes 3 días, nos concentramos sobre todo en 3 eixos, o que podría ser enerxías renovables, eficiencia enerxética e tamén a digitalización, que é un vector importantísimo tamén para o desenvolvemento do sector, non? As enerxías renovables e, en xeral, a enerxía tan importante no desenvolvemento da industria. É algo que preocupa e algo que sempre se pode mellorar. Sí, dende logo, por suposto que importa moito porque todo o que poda ser aforro económico interesante para as empresas, tamén para os fogares e para o residencial, non? Pero dende logo que as industrias, sobre todo as electrointensivas, son moi sensibles a todo o precio da electricidade. Co cal hoxe, pois, analizamos todo o que é o aforro enerxético, toda a introducción das renovables na industria e tamén, bueno, estamos sempre moi pendentes a que somos capaces co vector da digitalización, pois que pode a ese desenvolvemento relacionado coa enerxía, non? Transición enerxética é outro dos conceptos que non se pode eludir no momento en que estamos. Eso tamén preocupa moito. Enerxías renovables. Temos campo de actuación en ese sentido aquí en Galicia. Sí, dende logo. Todavía queda moito por facer. Estamos pendentes un pouco a ver se podemos desenvolver todo o que é o desenvolvemento eólico. Estamos tamén pendentes se podemos por fin ver os primeiros parques de eólica offshore en Galicia. O autoconsumo se sigue desenvolvendo, sobre todo moi relacionado coa industria. Dende logo tamén seguimos pendiente pois de outros asuntos importantes como pode ser pois a infraestructura de rede importante, tamén o desenvolvemento do almacenamento enerxético tan importante agora mesmo, non? De todo iso se falará neste foro, como dicimos, 3 días de intensos debates, poñencias e tamén un amplo expositor das últimas novidades tecnolóxicas. Estes 3 días, Energy Days aquí en Santiago de Compostela, na Cidade da Cultura.